O Porto das Redes, crisol de séculos de cultura mariñeira que o paso do tempo foi borrando e que temos a obriga de recuperar. Aparellos, cabrias e lanchas na pequena enseada da ría amosan nas antigas fotografías como era a vila nos primeiros anos do século XX. Entón a vida dos redeños transcorría alén do mar e na ría de augas quedas e suave brisa. Imaxes de onte e hoxe amosan o porto de Redes como o viron os nosos antergos e como o vemos nós. Moito no Redes de hoxe lémbranos a antiga vila, pero as lanchas de vela xa non están. Os aparellos xa non se secan coa brisa e o sol e as cabrias desapareceron da ribeira. Pero o porto de Redes segue sendo unha vila mariñeira respetuosa co seu pasado, grazas aos traballos que se fan na agrupación instructiva de Caamouco, como imos ver a continuación. O día amence con néboa. Os traballos de preparación da festa comezan na tenencia co carrexo de mesas, cadeiras, grellas e outros utensilios ao Pedregal. Os directivos da agrupación se afanan neste traballo entre bromas, chascarrillos e bo humor. Encher a furgoneta, levala ao Pedregal, volver a enchela e levala varias veces máis foi o primeiro traballo. Uns foguetes para comezar a festa son necesarios. Estoupan entre a néboa e escóitanse na vila anunciando que a festa está en marcha. Aparca onde queiras, que estás na túa casa. As sardiñas chegan. Oliva as trae no seu coche dende a Coruña. Aí veñen as sardiñas fresquiñas. Ai, caramba, aí. Sardina fresco, eh. Punta en blanco, Buenos días. Buenos días. ¿Qué tal? Aquí estamos. Que vos sale siempre mal, eh? Que la mierda, salió aquí también. Sí. Toma dos. Eso será. Sí, xa, porque levamos facendo outras cousas. Venga, vamos. A ver. Xa as levamos Palacio. Las vamos levar pa Tal, non, non. Ui. No, mira, vamos quedar aquí. Eu aí dúas aquí nesta. Salarlas No, aí. hombre, que vayan ao calor. Comeza a descarga e os expertos na preparación das sardiñas comezan un dilixente traballo de salgado. Así a sardiña tomará a textura e sabor que a caracteriza e a fai tan saborosa. Ah, esas ensaladas son que me gustan. A ver, oíste, son gallegos, sabes lo que te digo? Me levanté dun lado. Se te pasa, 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 pasa. Vou buscar un cuchillo para sal. Claro. Pasa que se te dé. Pois non pasa todo o rato. Igual, igual paso. Hola. Hola. Ai, mira un calorcillo. A festa é unha festa dos nenos que poñen unha nota de cor e alegría polas rúas da vila coas cores azul e branco das súas roupas. Momentos da montaxe dos postos de artesanía e da infraestructura prevista para unha adecuada atención ao público. Todo estudado e disposto. Nada queda á improvisación. A directiva coñece ben o que cada un debe facer e como facelo. A tranquilidade invade as rúas e prazas da vila, preparada para volver a sentir como a tradición volve a xuntar aos veciños para honrar a memoria dos mariñeiros da ría. Os foguetes son na nosa cultura a chamada para que comecen as celebracións nas vilas. Adiante entón os foguetes. Ah, despois, isto ten que dar por espuma, eh? Isto co camarón se. Na facultad esta tarde. Chegan os gaiteiros que coa súa música nos acompañan durante a mañá. Unha gaita, un son, e o silencio se rompe para deixar paso ás sensacións que nos espíritos sensibles produce benestar e gozo. Entón, a gozar. Xa! Caminar máis para adiante. Vale, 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 vale. Os nenos e nenas reúnense na rúa do medio para cargar os aparellos do xeito ao lombo e levalos da adega ao peirao, como facían os nosos antergos. Ilusión, responsabilidade e participación poñen todos neste momento, aínda que non coñezan o significado do que fan. Non sei se ao mirar esta película se entenderá o significado desta celebración chea de cor e de música, na que uns disciplinados nenos escenifican coa súa participación, acompañados dalgún familiar, escenas que no pasado formaban parte da vida de cotío na vila, para garantir o sustento das familias baseado na pesca da sardiña. Tiraros máis, tiraros máis. Tiraros máis. Así. Espera un poquito por aí. Espera. Pónense Quieto. Pues lo deslocado. Esto pesa más. Nos movemos. Da cabria. A cabria, bueno, é feita de madeira. Que vai hacia Cabria. Imos a ver en pouquiños minutos xa como se escenifica un ano máis. Sube. Venga, aí. Muy bien. Forza, más rápido. No te sueltes. Bueno, hai que aclarar que son mariñeiros e mariñeiras, eh? A mariñeira Elena, son mariñeiro A cabria infantil, Ernesto. que en anos anteriores utilizouse para que os cativos xogaran nela, este ano pasa a ter protagonismo. Estaba previsto que subiran á cabria seis cativos, O instructor nenos e nenas, Ernesto pero unha está dando aí dificultade motivada polo moito calor que facía no Pedregal só permitiu que subiran Os que Antón e Pau. asistiron asiduamente á preparación para poder facer son nenos e personas que non son ancianos. Aquela semana avisouse que ás 11 da mañá había varios días que tiña que ir á tenencia a certificar, a suspender a todos os que se presentaron. Os que asistiron asiduamente á preparación para poder facer o que fan agora. Nas o lema ao palillo. As cabrias en Redes antiguamente estaban aparello. As cabrias en Redes antiguamente, este último de Redes estaba cheo de cabrias. Pensamos que de aí pode vir o nome de Redes, desde marzo de aí o nome de Redes. Vendo palmear con ilusión a Antón e Pau os aparellos e observando o apoio que reciben do público presente, pódese pensar que esta manifestación etnográfica de cultura galega do mar ten o futuro asegurado. Ao. O Mourón das Penelas e a Pousada do Mariñeiro, que colaboran tamén para que esta festa poda levarse a cabo ano tras ano, e xa van 12 edicións, e as que quedarán, as que quedarán. Acabamos de ver aquí esta recreación cos máis pequenos, e xa decía eu antes que supoño que en poucos anos. Ana, de forma espontánea, cun mulido e paxe na cabeza, sumouse á festa aportando a imaxe dunha vendedora de sardiña. Xa temos a redes de embarcación. Fresquiñas, eh? Desde Moi o caras. porto, Van moi sardiña caras, para o mar. Andan escasas. Rematado o acto da cabria infantil, os aparellos chegan ao peirao e son embarcados e estibados na popa das lanchas. Comeza o acto principal no que se colgarán os aparellos do xeito na cabria do porto. As lanchas, cheas de cativos que queren ver como se colgan os aparellos en primeira fila, coas redes a bordo dispóñense a achegarse á cabria. Dúas novas ideas impleméntanse este ano para colgar os aparellos. A primeira, reducir o tempo de colgado aumentando o número de persoas na cabria, e a segunda, facilitar a participación feminina por primeira vez. Por primeira vez, unha muller subiu a unha cabria no porto de Redes. Grazas, Paula e María, pola vosa valente e especial colaboración. Sen esquecer a Paula e Telma, que se prepararon para subir á cabria infantil, pero non foi posible. Subirán o ano que vén. Enrique fai soar a buxina para traer á memoria do público o son que nos días de néboa escoitábase na ría e no porto cando chegaban as lanchas cargadas de sardiña, despois de pasar a noite no mar, para vender. De la programación que está As lanchas retornan ao peirao e remata o acto principal da festa. Unha vez máis, representouse un anaco da cultura mariñeira do Porto das Redes, co apoio e agarimo da moita xente presente no Peirao e no Pedregal. A ver, Miguel. Que? Unha breve exhibición da modalidade de xinguir, coa que os nosos antergos mariñeiros movían polo mar as gamelas. Vai ser o broche de ouro que van a poñer uns rapaces que gozan do mar no Porto das Redes. Me salen con os dous Bailei a Bailei co meu Xosé, bailei co meu Xosé, bailei co meu Xosé. Bailei a bufé. Bailei, sí señor. Bailei co meu amor. Van a perder. O Peirao e o Pedregal, os nosos lugares de lecer e permanente contacto dos veciños co mar, hoxe vístese de festa. Os postos de artesanía e as terrazas dos bares son os elementos que acollen a xente que nos visita. A dilixente directiva da agrupación traballou e traballa na xestión do día coa gran experiencia dos anos de actividade permanente a prol da cultura de Camouco. Máis de 32 anos. As sardiñas, aquelas que Higinia, con voz potente cando camiñaba carreteira arriba co paxe cheo de sardiñas na cabeza, cantaba: sardiñas da ría da música, que veñen fresquiñas, van poñer no fuciño un cheiro de mar, e no padal, o sabor único da sardiña que molla o pan. Sí. Duramente. Ten que facer as sardiñas para que a xente aproveite. Xa logo vale, non ves? Esperamos aquí un segundiño máis, damos unha volta. Ah, bueno. Les gens, ils bossent pour trois, là. Non as pegues tanto á orilla para que te dé máis o calor. Costureira bonita, donde te los teus vestidos? Costureiriña bonita, donde te los teus vestidos? Teño meus xa guardados, ya sí, ya non, para poñer os domingos. Teño meus xa guardados, ya sí, ya non, para poñer os domingos. Costureiriña bonita, dime donde te la cama. Costureiriña bonita, dime donde te la cama. No culeiro das galiñas, ya sí, ya non, unha presiña de palla. Un peligro, tú, eh. No culeiro das galiñas, ya sí, ya non,. Nun carballo da illa do Silleiro, no máis alto ramalliño. Nun carballo da illa do Silleiro, no máis alto ramalliño. Atendieron ya. Teño unha noche guardada que silleiro para comer o domingo. Teño unha noche guardada que silleiro para comer o domingo. E agora, costureiriña, silleiro, que o teu amor acabouse. E agora, costureiriña, silleiro, que o teu amor acabouse. Buena idea. Tiene una sola. Alguén tiene solo unha. Ernesto, Eu creo que xa comiche. Eu creo que le quedaron unhas sardiñas que a todos nosotros. Bueno. Pero sí, é verdad que yo soy placer. Vamos, estamos pasando. Oye, unas palabras de los murcianos. A ver, ¿qué se le ocurre? ¿Qué hacemos? Un beso, ¿qué es lo más bonito que podemos hacer? Hombre, muy chulo. Y de redes de toda la vida, ¿eh? Ya no somos murcianos, ya somos de redes. Pero muy bien, con mucho respeto a la tradición y todo a redes, lo he dicho, y ni un motor arrancado. Qué bonito, O sea, ¿verdad? toda la ceremonia se ha mantenido. Sí. Oye, y perfecto, perfecto. Muchas porque gracias. Lo estaba hablando con Con las olas y todo. Porque además salta generaciones, o implicas a los pequeños o, Eso cuál es mejor que tienen los o esto no hay forma. Implicar a las Entonces, los pequeños, Ernestito, Elba, que se peguen ahí y que quieran. Que quieran. Que había 20 chavales Eso, o 25. O sea, los niños, se ha montado el padre el barco, está detrás, que le toca. Oye, y al final y calentarte la cabeza, y te voy a comprar los zapatos y los pantalones, y te va a gustar esto. Y fenomenal que él mayores, porque no se ha subido, porque ella quería participar. Es precioso, es precioso. A directiva da Agrupación Instructiva de Caamouco agradece o apoio recibido dos veciños pola súa asistencia e colaboración nos actos da 12ª Festa da Cabria. Un ano máis, a tradición volveu á Cabria do Porto, da man da xuventude da vila, para pouco a pouco ir consolidando un futuro de rexurdimento e respeto ás nosas tradicións e cultura do mar. No vindeiro ano, estaremos de novo xuntos e coa mesma ilusión. Ata entón, moita saúde e traballo. A directiva. Edición Ernesto López Naveiras. Colaboran na festa Concello de Ares, Bar O Peirao, Bar As Xemelas, Bar A Pousada do Mariñeiro.